Estamos manexando un presuposto cercano ás 400.000 pelas, que digamos que en conversacións co Concello dixeron que eles asumían o que nós non puderamos poñer. Nós calculamos entre a venta de camisetas que aquí tedes neste magnífica percha, non? Que se están vendendo a 1.000 pelas, entre unhos bonos que se están sacando tamén bonos de axuda, máis o que se podan sacar tanto de venta nas barras ou nos festivales e tal, e a venta dunhos CDs do Festival de Algarabía pasado que se editaron con todos os grupos, pois intentamos facerlle ao Concello que seña o menos gravoso posible a Algarabía. E bueno, esperamos que se o tempo non o impide, a xente ten ganas de participar e de pasalo ben, pois que nos salga unha Algarabía moi feliz e que de verdade o podamos pasar moi ben. Este ano volvimos outra vez a recuperar a tradición de que os carteles anunciadores de Algarabía señan individuales cada un. Entonces, bueno, non se nos ocurriu outra mellor cousa de que todo o mundo que pasara hoxe pola farmacia de Don Ramiro pois fixera cada un cartel. Tuvemos a colaboración de uns 15 clientes que cada un, como nadie sabía pintar, pois cada un fixo o que podía. E, bueno, dentro de pouco veredes polas rúas de Lalín todo empapelada cos carteles de Algarabía. E iso, desde aquí facemos un chamamento para que todo o mundo que queira participar na Algarabía e que queira divertirse con nós, pois que poda divertir. E agora vai falar Montilla, que non dixo nada. Bueno, prácticamente está todo dito. Prácticamente está todo dito aquí por Caje, que é un pouco cerebro, un pouco moito cerebro todo da Algarabía. Eu só quero decir que, bueno, este ano é o primeiro ano, así que me implico así un pouco directamente neste tema, porque me parece unha festa realmente asombrosa, non? É dicir, aquí desde fai o número 17. Eu recordo desde que se empezou a facer que, bueno, non era un cativo, pero era un mociño e tal, e xa me parecía increíble, non? Que se dera organizado unha festa así. Teño participado así en algunha cousa puntual ou tal. E como estes anos, pois, parece que decaera un pouco porque había menos xente organizando e todo o tema, pois, me animei a botar unha man, non? Entonces, digo que é unha festa asombrosa e é por varias razóns, non? E hai algo que, unha serie de características que eu penso que a diferencian de calquera outra festa así, das que están hoxe en día máis en boga, non? E é, por unha parte, o programa, esta actividade, é tan cheo e tan repleto de, digamos, microactividades. É dicir, isto non é unha festa de, como a maior parte das que hai hoxe, que teñen un cartel enorme de actividades, pero centrados en grandes concertos, en grandes grupos de nombre e tal. Non, esta é unha festa máis que nada do pueblo, na que participa prácticamente todos os sectores do pueblo, desde pintores, escultores, escritores, xente de calquera oficio, o sea, todo o mundo aporta un grano de arena, desinteresadamente, e fan que este cartel este absolutamente repleto de actividades. Desde as 11 da mañán hasta a noite hai actividades para rapaces, para maiores. Este ano, tamén como salientou Caje, vai haber unha implicación directa de xente da terceira edad tamén, co cal, digamos que representa e está pensada para disfrute de todo o pueblo de Lalín, non? E o bonito é eso, que participa moitísima xente. Gracias a eso é posible, porque senón o presupuesto sería elevadísimo. O presupuesto do que xa falou Caje é un presupuesto ridículo para 3 días de festa. É casi inaudito que se dé organizado algo con eses cartos, non? E, sin embargo, aquí consíguese. Por qué? Porque é unha festa asentada e a xente lle gusta colaborar con ela. Todo o que sea participar na Algarabía hai sempre unha resposta moi positiva. Eu penso que iso é o bonito desta Algarabía e que vale a pena que o povo se implique cada ano máis para que siga sendo unha festa tan especial. Si queréis, acabamos con un plano, así que es moi bonito. Bien. Dudas, preguntas, comentarios? Hai máis carteles sectoriais. En calquera momento necesitades unha información ou tal, chamades aos teléfonos que hai por aí abaixo, a min, e xa máis ou menos vos contamos todo o que hai. Xa hai nos cuartos de baño, xa hai grandes pensamentos de filósofos do pueblo. Si, vai de outra forma nos váteres públicos, non? Bueno, estamos sabendo cousas... Presumiblemente 2 de Santiago tamén, que pondremos os carteles os carteles nos váteres este fin de semana.
Do 22 ao 24 de xuño, as rúas de Lalín voltarán a vibrar ao ritmo que marca Algarabía, unha festa organizada pola Asociación Cultural O Naranxo e patrocinada polo Concello de Lalín. Hoxe foi presentada no Paz Barriga Verde a súa 17ª edición, unha festa onde prima a imaxinación. Isto queda patente no mesmo programa, gran variedade de actividades para todos os gustos e para todas as idades, difíciles de resumir polo seu gran número, pero moi interesantes pola chispa de imaxinación que levan implícitas, como mostra un botón. Un ano máis, a Asociación Cultural Naranxo pide a colaboración de todos os artistas coñecidos ou descoñecidos para desenvolver unha nova exposición no parque. Tamén se organizará o terceiro Open Vila de Lalín, un campeonato de pintura artística. Pero nesta edición xurde con forza o primeiro certame de literatura de Urinario, unha curiosa iniciativa que premiará as mensaxes máis ocurrentes escritas nos inodoros dos pubs de Lalín. Por suposto, haberá lumeirada de San Xoán e incluso competicións. Un dos organizadores da Algarabía, Alberto Granja, aproveitou as cámaras para realizar un curioso reto. O sábado e o domingo. O sábado, como acto máis salientable, que aproveitamos as cámaras ahora para anuncialo, é que temos un primeiro gran campeonato de pañuelo para carrozas, na que a Asociación Cultural O Naranxo este ano vai intentar afianzar o campeonato de pañuelo para carrozas como un dos actos da Algarabía, e que é mellor que a Asociación Cultural O Naranxo pois desafíe desde aquí a Corporación Municipal a un campeonato de pañuelo. Entonces, con un vermú incluído, que perda paga. Vamos a mandar un guante de desafío ao señor Crespo, que xa en conversacións que tuvemos con el outro día, reíndose moito, dixo que aceptaba o desafío. Nos tomamos a palabra, entón recibirá o guante de desafío e esperamos que ele, unha selección da súa equipo, pois aparezca o sábado diante da Taberna do Matelo, da Taberna da Plaza, para o primeiro campeonato de pañuelo. Agardemos que Xosé Crespo recolla o guante para unha competición que promete. Outro dos organizadores, Xosé Ramón Montilla, destacou que esta é unha festa para que disfrute o pobo a través de ideas e iniciativas orixinais. Esta é unha festa máis que nada do pueblo, na que participa prácticamente todos os sectores do pueblo, desde pintores, escultores, escritores, xente de calquera oficio, o sea, todo o mundo aporta un grano de arena, desinteresadamente, e fan que este cartel este absolutamente repleto de actividades. Desde as 11 da mañán hasta a noite hai actividades para rapaces, para maiores. Este ano tamén, como salientou Caje, vai haber unha implicación directa de xente da terceira edad tamén, co cal, digamos que representa e está pensada para disfrute de todo o pueblo de Lalín, non? E se son curiosas as actividades que se van a desenvolver durante a Algarabía, non menos curioso é o presuposto co que está dotada. Estamos manexando un presuposto cercano ás 400.000 pelas, que digamos que en conversacións co Concello dixeron que eles asumían o que nós non pudéramos poñer. Nos calculamos entre a venta de camisetas, que aquí tedes neste magnífica percha, non? Que se están vendendo a 1.000 pelas, entre unhos bonos que se están sacando tamén, bonos de axuda, máis o que se podan sacar tanto de venta nas barras ou nos festivales e tal, e a venta dunhos CDs do Festival de Algarabía pasado que se editaron con todos os grupos, pois intentamos facerlle ao Concello que seña o menos gravoso posible a Algarabía. E bueno, esperamos que se o tempo non o impide, a xente ten ganas de participar e de pasalo ben, pois que nos salga unha Algarabía moi feliz e que de verdade o podamos pasar moi ben. Que tomen nota os organizadores de outro tipo de eventos que incluso con cantidades millonarias son incapaces de desenvolver algo interesante. O dito, a imaxinación, o poder.